A Confraría de Noia analiza o estado dos bancos marisqueiros antes da campaña de outono. A asistencia técnica está en medio do estudo, pero polo momento detectou moita cría de berberecho, ameixa sapónica comercial e pouca babosa e fina. Os temporais que azoutaron a costa galega a comezos de ano deixaron tras de sí unha elevada porcentaxe de mortaldade nos bancos marisqueiros pola caída da salinidade. As confrarías traballan da man da Consellería do Mar a través dos convenios de colaboración na súa recuperación. Ademais, o Pósito Noies está inmerso nas mostraxes dos bancos marisqueiros de cara á vindeira campaña. En agosto sempre facemos a avaliación dos bancos con vistas ao stock que pode haber para a próxima campaña e tamén saber xa o ano que ven o que nos podemos esperar, porque estas especies reprodúcense durante a primavera e o verán, que é cando aparece o reclutamento. Entonces estamos vendo que hai moita cría de berberecho, agora ten unha talla media sobre 17 milímetros, pero este naceu este ano, e si que hai un stock moi grande de cría de berberecho, que eso será para a campaña que ven. Si non morre no inverno, que é o que está pasando estes anos. Estes últimos anos cría moito berberecho durante a primavera e o verán, pero que despois non sobrevive hasta o ano seguinte por culpa das baixadas de salinidade polas riadas. Estáse a avaliar o berberecho para coñecer o stock de talla comercial e saber canto se pode contar para outubro, mes fixado para arrancar a campaña, pero aínda están a iniciarse as mostraxes. Empezamos por os bancos AP, os intermareales, claro, os máis afectados, aí non van a ter berberecho de talla comercial, van a ter moita cría, pero de talla comercial non. Entonces, bueno, ahora que estamos estas semanas mirando a flote, que o que queda, que stock de berberecho de talla comercial podemos esperar. A ameixa sapónica é outra especie principal na campaña e si están a ver que hai de talla comercial. Moi pouca cría, pequena, pero este ano vaisen sembrar 8 millóns de unidades de ameixa sapónica provinte do criadeiro, non da OPP 95. A parte temos tamén sementeiras de ameixa babosa, 1 millón de unidades está prevista para este ano. Tamén se sembrou algo de ostra plana, 10.000 unidades. Tamén está previsto sembrar 300.000 unidades de ameixa fina. Iso depende da produción do criadeiro e de como vai a cousa en batea, o crecemento en batea. Estes proxectos estas sementeiras de ameixa fina, ostra e babosa, que son especies autóctonas, están subvencionadas polos proxectos colectivos da Consellería do Mar. Sementeiras que se farán este ano, pero tamén o vindeiro 2027. Mentres que a cría da xapónica corre a cargo de financiamento da Confraría Noiesa. Polo que están vendo nas mostraxes, non se prevé que haxa moito recurso para esta campaña. A babosa, aquí estamos nun estuario e cando hai anos de baixadas de salinidade, episodios estos de riadas, pois baixa en picado, porque non lle gusta a agua doce. Entón, tarda moito en recuperarse. A ameixa babosa non vai haber nesta próxima campaña. E a ameixa fina leva uns anos que tamén está descendendo moito a produción. Ainda vemos algo de ameixa fina, estamos saindo nas mostraxes, pero tamén estamos vendo moi pouco reclutamento. Sí que son especies moi afectadas, e no caso da fina sí que se necesitaría un plan de recuperación. É algo que afecta a toda Galicia, non só os nosos bancos, e sí que son as especies máis afectadas, a babosa máis fina. Están a recadar datos de todos os bancos marisqueiros da confraría e algúns están en mellor estado, derivado tamén das riadas que sufriron nos últimos 3 anos. Tuvemos no 2023 e no 2025 primaveras e veráns onde vimos que non houve un crecemento normal do marisco, porque non houve fitoplancton probablemente, ou porque estuveran estresados polo tema das riadas. Sí que se perdeu produción, sobre todo na zona desde Testal, desde aquí, río arriba. Ese é o banco de San Cosme, sí que é un banco que antigamente producía moito e sí que vemos que nos últimos anos, inda que siga habendo reclutamento de berberecho, que é unha especie que se recupera anualmente, non chega a talla comercial. Porque morre antes, este banco contaba tamén con ameixa fina e xapónica, pero están prácticamente desaparecidas a causa de riadas. Os traballos céntranse en recuperar os bancos e a súa produtividade, aínda que a natureza tamén ten que poñer da súa parte. Necesitamos polo menos 2 invernos benévolos
que non as riadas que causan grandes mortalidades, porque o marisco non se recupera nos poucos meses, necesita anos para recuperarse. A pesar de que sigue criando, porque con pouco stock son animales que son moi prolíficos, necesitan moitos meses para poder acadar talla legal. No caso da ameixa, pois máis aínda.